Pasou antes. Está en tierra no concello. Misturas con. Sí. A muller de Tan, casa de Nai. Ah, sí. Ah, de Tan, salta, Sí. Bueno, estamos listos. Acaba, ¿no? Sí. Os días damos comezo á sesión ordinaria da Corporación do Concello de Cervedo de Cotobade coa seguinte orde do día. Parte resolutiva, primeiro punto, aprobación da acta da sesión anterior de 25 de setembro de 2025. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Punto 2, acta da sesión de 30 de setembro de 2025. Votos a favor? Queda aprobado. 3, aprobación da acta da sesión de 9 de outubro de 2025. Votos a favor? Queda aprobado. Punto 4, aprobación da acta da sesión de 12 de novembro de 2025. Votos a favor? Queda aprobado. Expediente 858-2025, regulamento de control horario. Bueno, pues dando cumprimento a algo que debemos facer todas as empresas públicas e privadas, neste caso a empresa pública entidade local do Concello, en base a o Real Decreto de Medidas Urgentes de Protección Social e Lucha contra a Precariedade Laboral na jornada de trabajo, que modifica o Estatuto dos Traballadores. O artigo 9 di que la empresa garantizará el registro diario de jornada que deberá incluir el horario concreto de inicio y finalización de la misma de cada persona trabajadora, sin perjuicio de la flexibilidad horaria que se establece en este artículo. Por lo tanto, mediante negociación colectiva, traemos este punto como un regulamento para implementar o control horario de todo o persoal laboral e funcionario do Concello de Cervedo de Cotobade. É un término que temos que aplicar e, por lo tanto, pues, está negociado cos sindicatos dando cumprimento á normativa para dar seguridade xurídica á empresa e aos propios traballadores. Doy a palabra aos voceiros municipais, como sempre, empezando pola nova presentación, señor Ribeira. Hola, buenos días a todos y todos. Bueno, como una comisión que hubo estos días, nos votamos afirmativamente porque é un reglamento legal que hai que cumplir en todos os lados. Moi ben, señora Couto. Bueno, nos, tanto neste punto como no resto dos puntos, non tomamos nada en conta das medidas laborais para o personal municipal. O noso voto sempre está condicionado á seguridade xurídica, ao informe técnico e ao respecto do marco legal. Bueno, vamos a votar a favor. Vale, votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Punto 6, aprobación do acordo regulador de funcionarios. Bueno, pois é o acordo regulador do Concello que vai a rexir as condicións dos funcionarios do noso municipio
está negociado, aprobouse por unanimidade dos representantes e, polo tanto, pues, bueno, cumprimos toda a parte procedimental e ata chegar ao pleno. E, polo tanto, pues, bueno, inclúe, ademais, pues, máis dereitos para os traballadores dos que recolle a propia normativa e, polo tanto, pues, estamos satisfeitos de que, unha vez máis, pues, con diálogo, consenso e acordos, podamos chegar aquí despois de aprobar un RPT, un convenio colectivo e agora, pues, o acordo regulador. E, polo tanto, pues, esa é a filosofía de calquera empresa. Doy a palabra aos representantes, señor Filgueira. Sí, nós na comisión tamén estamos favorable a este acordo regulador dos funcionarios, porque parece que están de acordo todos os sindicatos, así lo valoramos. Moi ben, señor Couto. Igualmente, como dito no punto anterior, pues vamos a estar a favor. Moi ben, votos a favor, queda aprobada por unanimidade. Unha pregunta. Cando todos manifestamos o voto a favor xa nos propio debate, que volver a someter a votación, ou sí? Bueno, entón estamos facendo ben. Era por aforar tácticas. Queda aprobado por unanimidade. Punto 7. Aprobación da modificación do convenio colectivo do persoal laboral do Concello de Cerro de Potobara. Bueno, estando en vigor o convenio colectivo do Concello, fixemos unhas melloras, unhas unificacións de algúns criterios, tamén está negociado igual que o acordo regulador, e, polo tanto, pues, bueno, o único que se modifica é que se igualan as horas extras, se actualiza a normativa vixente os permisos de paternidade e se inclúen as tablas salariais das asesorías administrativas e laborais que non estaban incluídas. Son os tres cambios que hai. O resto, no sustancial, o mesmo. Señor Filgueira, ten a palabra. Si, nós na comisión correspondente tamén dimos o voto afirmativo, porque ao estar con todos os trámites e de acordo de todas as partes, pois está o noso voto a favor. Vale, señora Couto. Igualmente vamos a votar a favor. Vale. Votos a favor da proposta, queda aprobada por unanimidade. Punto 8. Aprobación inicial da modificación da ordenanza fiscal da clase de documentos administrativos. Venga por aquí. Deixemos arriba. Un segundo. Bueno, podo dicilo de cara. Se modifica en 3 preceptos. Deixamos a cero a tasa de fogueiras de San Xoán, baixamos os prezos das tasas dos exames aos que puedan concorrer en procesos selectivos os veciños, cidadáns que se presenten a probas selectivas do Concello, e baixamos os permisos e autorizacións de espectáculos públicos de 30 euros a 15. Dixo de memoria, non hai máis cambios. Doy a palabra ao señor Filgueira para que emita o sentido do seu voto. Ten a palabra. Sí, bueno, outro día a secretaria fixo ver de que había unha modificación salariais en algunhas tasas destas, e, bueno, creemos que é importante tratar de que haya menos presión para todos. Hai outra que se baixa 24 euros a 5, que son os informes da alcaldía. Hai xente que pide informes certificados da alcaldía, esos tamén se baixa, que son informes genéricos. E nada máis. Señor Couto, ten a palabra. Bueno, nos adiantamos que o noso voto será favorable a esta modificación, supón unha baixada de determinadas taxas, sobre todo porque, por fin, se elimina unha das taxas máis incomprensibles deste Concello, que é a taxa por a fogueira de San Xoán. Xa denunciamos este ano que é o único Concello da provincia, posiblemente de toda Galicia, que cobraba por algo tan tradicional e culturalmente arraigada, polo que esta eliminación é bebida. Ahora ben, vemos que esta revisión queda curta. Queremos deixarlo claro no pleno. Non imos a presentar alegacións, xa que queremos que entre en vigor canto antes, pero gustaríanos que se fixera unha revisión fiscal completa, non só parcial. Hai taxas que seguirán sendo excesivas para a situación actual das familias e da actividade administrativa municipal. Un exemplo claro é a taxa polas comunicacións previas de obras, que para moitos veciños e veciñas que así non o fan chegar, pois é un custo engadido importante para actuacións pequenas, que creo que neste Concello que nos interesa é que se declaren e se poidan controlar e non que a xente as faga pola súa conta. Se de verdade queremos facilitar a veciñanza, que poidan mellorar as súas casas, ou manter, máis que nada son adaptacións e mantemento das vivendas,
pois esa taxa tamén debería revisarse a baixa. Deixo isto aquí para que quede constancia. Somos coherentes, votamos a favor e gustaría nos deixar claro que queda traballo por facer e non vamos a renunciar a esa revisión. Nada máis. Moi ben, agradezo moito o tono do debate e voto a favor. Simplemente dicir, Ana, que somos un concello que non temos imposto de construccións, entón, podemos seguir facendo esforzos, pero o concello tamén se ten que sustentar en algo. Mentres, cuidamos, porque non é unha medida, imagino que para toda a vida, que pensar que se algún día gobernan outros partidos políticos, recuperar o municipio facendo, pois, un exercicio de coherencia con a súa ideoloxía. Pero non temos imposto de construccións, entón que se cobre unha tasa ordinaria pola expedición solicitude dunha comunicación previa é o que nos obriga a lei dentro da autonomía municipal e dun estudio de costes feito por intervención e a tesorería municipal, que é do que saen os precios de moitas tasas e, por lo tanto, pois, bueno, quero dicir iso nada máis. Esforzos nese sentido, este concello está os facendo. E, bueno, sometémoslo a votación. Votos a favor da proposta, queda aprobada por unanimidade. Punto 9, recurso de reposición de retribucións presentado polo Partido Socialista. Non vou facer debate disto, só dicir que hai un informe xurídico que deixa sin efecto o propio recurso por quedar sin efecto polo pleno de organización anterior e, polo tanto, non teño máis que dicir. Para mí este debate está fechado. Doi a palabra ao señor Filgueira para que expoña o seu punto de vista. Imagino que o informe xurídico está no expediente, por lo tanto, pois, podemos acceder a él. Así que dou a palabra ao señor Ernesto Filgueira. Manteño o voto de abstención que tuve na comisión do outro día. Señora Couto. Pois, a ver, é que o que se trae hoxe aquí non me parece unha resolución dun recurso. O sea, aquí falamos de un sobreseguimento como se xa non tivera efectos, cando sí que tivo efectos durante un período de tempo. Entonces, este recurso debería ser respondido de forma ao fondo do asunto, non decir que non hai efectos reais. Entonces, o que estamos facendo é mirar cara a outro lado. Entonces, non me parece correcto o que se está facendo. Hai que resolver o fondo dun recurso que sí que produce efectos, e para esquivalo e para non ter que pronunciarse, pois facemos isto. Non me parece serio e vamos a votar en contra. Eu gostaria que non vou facer debate, pero simplemente quero manifestar unha cousa brevemente además. Un procedimento garantista para todas as partes. Se alguén non está de acordo pode ir ao contencioso administrativo. O Partido Socialista últimamente non se caracteriza polo respeto ao poder judicial e acatamiento de sentencias e demais, pero a presunción de inocencia para todo o mundo igual, os recursos na administración pública contenciosa administrativa é igual para todo o mundo, e se non están de acordo poden presentar un recurso na xurisdicción ordinaria contra o que den a pena, nada máis. Someto a votación. Votos a favor da proposta, abstencións, votos en contra, 2. Queda aprobado por 10 votos a favor. Punto 10. Proposta do Grupo Mixto NG referida ao rexeitamento do Parque Eólico Greco. Ten a palabra o señor Filgueira como proponente da moción. Bueno, días pasados presentamos esta moción, tamén xa dixen na comisión que o Concello parece que ten intención de facer alegacións a este plan eólico que nos siguen atacando por todo lado, ¿no? Porque de ser un Concello con bastantes poucos, pois agora levamos unha temporada que estamos en racha. Entón, bueno, pois a moción o que tratamos é de que todos os grupos rechacemos este parque eólico greco que afecta a varias parroquias, tanto o plan eólico como o proxecto eólico como liñas de alta tensión. Entonces, bueno, o que si pedimos é instar a Xunta que informe favorablemente dentro das oportunidades que pode ter estas desfavorables e alegar como Concello contra a instalación deste macroproxecto que xa din que estaba previsto, así como de outras entidades como que represento eu, como é a Mancomunidade e o noso partido tamén están preparando alegacións e poñer a disposición dos veciños alegacións contrarias a este problema. Moi ben, ten a palabra a señora Couto. Bueno, unha vez máis, temos diante un macroproxecto eólico que afecta directamente ao noso territorio, ás aldeas e ao modo de vida da nosa xente.
pero non podemos falar do Greco sen falar do novo plan eólico da Xunta de Galicia que está en elaboración. Están elaborando un novo plan sen contar con organizacións ecologistas nin con colectivos sociais, só con empresas e sindicatos afíns ao modelo que queren impor, subcontratando a redacción do documento porque según a Xunta non hai persoal cualificado, mentras redactan este plan sin admitindo proxectos fora de áreas, contradicindo o discurso de protección territorial. A Xunta está abrindo a porta a máis macroproxectos como o Greco e ao mesmo tempo que presume de ordenar o territorio, o sea, unha incoherencia. Poñendo o foco no noso Concello, pois nun momento tan crítico, o Concello de Cotobade chamanos a atención que aínda non puxera a disposición da veciñanza nin un só modelo de alegacións. Por eso apoiamos esta moción, pero queremos que este Concello se implique activamente no novo plan eólico da Xunta ou quedaremos expostos unha vez máis a que decidan sobre o noso territorio desde un despacho de Santiago. Moi ben, nada, eu como no anterior proxecto eólico que lle propoño ao BNG para que todos esteamos cómodos na promoción desta moción e que se aprobe os puntos do acordo, que é o punto 1, o punto 2, o punto 3 en exposición de motivos. Imagino que o apoiará. Como se veño con boa sensibilidade, o único que llevo contestar a señora Couto, sin animadversión, Ustedes sempre foi coherente nesto, e eu tamén ademais. Pero sí que me fai moita gracia que centre o motivo na Xunta de Galicia, cando este parque eólico supera os 50 megavatios, estou seguro que vostedes saben que iso quere dicir que ten tramitación estatal, que pon a alfombra vermella a isto son as comunidades autónomas xunto co goberno do Estado, con ese Ministerio de Transición Ecolóxica que aproba cada vez que pode normativas mediante reis decretos que poñen a alfombra vermella aos proxectos de enerxías renovables. Por lo tanto, tamén fai moita gracia cando o señor Besteiro, líder do Partido Socialista en Galicia, cada vez que pode ataca a Xunta de Galicia, pero polo contrario que vostedes aquí, pola paralización dos parques eólicos. Entón, fagan no virarse, non vou dicir a miña posición porque sempre foi a mesma. A cada parque eólico que cae o proxecto no Concello, alegamos. Eso é así. E polo tanto, vamos a cambiar a postura agora. Fomos coherentes, vostede é coherente cada vez que aquí defende a postura, pero non é a coherencia do seu partido, porque en Galicia teñeno perfectamente claro. Teñeno perfectamente claro o presidente da Diputación de Coruña, o señor Valentín García Formoso, que foi líder dos socialistas de Galicia, que fai escasas semanas atacaba aos antisistema e que está en contra da industrialización de Galicia, e, polo tanto, en algún punto terán que facer mirarse para ter un discurso único. Por tanto, vaya por diante, no Partido Popular non estamos en contra da enerxía eólica, estamos en contra daqueles proxectos que poden afectar a veciñanza e ao territorio. Digo eu que algún dos 250 que se tramitan en Galicia valerá, o bloque non lle vale ningún, pero aquí vai a quedar claro unha vez máis a posición de defensa e de respeto do Concello aos veciños. Non hai alegacións todavía, non sei se hai alegacións todavía, eu acabo de chegar de Uruguai fai unha hora a Vigo e temos contratada a consultora Tisgal, como sempre, que vamos invertidos máis de 50.000 euros na defensa do Concello das parroquias nesto, e, polo tanto, no momento que nos entreguen a alegación despois do estudio das máis de 4.000 páxinas deste proxecto, se porá a disposición como fixemos sempre. Por tanto, a crítica é gratuita. E, nada máis, o Concello ten contratadas as alegacións e o estudio desto a Tisgal, como foi informadas as comunidades de montes afectadas das parroquias de Aguasantas, Valongo, Caro e Loureiro, e volveremos a dar cumprimento a isto, porque nós estamos cos veciños. E nada máis, non sei, señor Filgueira, se está de acordo como pasou na anterior moción que se aproben os 3 puntos exclusivamente. Imagino que sí. O anterior pleno fixo, Sí, non teño problema. Eu só sei que o BNG non é que supone a todos. O que quere facer... Bueno, é unha percepción miña. Bueno, queren reposar o tema e queren, digamos, estudiado pormenorizado. Se me di un dos 250 que se colocan en Galicia, retiro o que dixe. Facelo de outra Pero maneira. creo que non vai ser posible. Pero bueno, a posición sempre foi a mesma desde o comezo desta, para mí, invasión eólica que está ocurrindo na nosa terra. O sea, iso é para mí discutible. Non quero dicir de que haya que facer inversións e que haya que facer tal. E despois o que hai que mellorar é moito máis sobre o terreno, non? O sea, eu creo que aquí os perjudicados son sempre os donos do terreno, e falo igual das minas, falo igual de parques
eólicos ou do mar, porque, bueno, aquí hai persoas que viven desto e que se lle ponen isto cerca, lóxicamente, cando lle apreta o talón a un, pois é cando máis se move. Pero, bueno, deseamos de que isto, entre todas e todos, seamos capaces de, digamos, de apretar para que, polo menos o noso Concello, que se salve desta invasión. Bueno, gracias. Gracias, Monseñor. Sí, ten a palabra. Sí, por alusión, simplemente referirme... Non lo toma mal, que No. dixen, pero- manifestei de feito a súa coherencia, Sí, non a do Partido Socialista. De todas formas, sabrá que en abril de 2022 o Partido Socialista de Galicia firmou con os principais sindicatos e organizacións sociais o Pacto pola Enerxía Eólica Sostible para Galicia, que se chama así exactamente, no que se reivindican unha serie de medidas para que os parques eólicos sexan máis amables coa veciñanza e cos sitios onde se implantan. Nós non estamos en contra de todos os parques eólicos, estamos en contra da implantación que se está a levar a cabo, e por eso pensamos que o plan eólico que está a elaborar a Xunta é unha ocasión maravillosa para que se teñan en conta todas estas asociacións, agrupacións, sindicatos, demais persoas entendidas para poder facer algo que sexa mellor. Perfecto. Votos a favor de aprobar os 3 puntos da moción. Queda aprobada por unanimidade. Empezamos coas mocións do PSOE. A primeira é a proposta do Grupo Socialista referida á posta en marcha dun programa de incentivos á natalidade. Ten a palabra, señor Couto. Pois presentamos hoxe aquí unha moción que fala do futuro do noso Concello. Cando falamos de futuros, falamos de natalidade, de familias e de fixación. Cerdedo Cotobade é un concello moi embellecido, cunha natalidade moi baixa e con barreiras para que xente nova decida quedarse ou regresar. O máis grave é que non existe unha soa medida municipal específica de apoio á natalidade, cero. Non hai ayudas directas, nin bonos, nin apoio os primeiros meses. Outros concellos da contorna, con menos recursos, xa teñen políticas de apoio ás familias, sin embargo, pois este ano. Presentamos unha proposta realista, asumible, perfectamente viable, con uns importes que son orientativos que se poden modificar, pero que serían uns 500 euros por nacemento de adopción para familias empadroadas, ata 800 para familias monoparentais con rendas baixas, un bono de 200 para gastos básicos en comercio local, farmacias, supermercados, e un informe anual para garantir a transparencia e posibles melloras. Non falamos de grandes obras, nin de investimentos millonarios, estamos falando de apoiar a familias que queren ter fillos e fillas e que moitas veces non o fan porque os primeiros meses son económicamente moi duros. Sabemos que ese non é o motivo de fondo, pero sempre é un incentivo. E aquí, nos gustaría fazer unha pequena reflexión, xa que vamos a aforrar en salarios e demais, pois xa non podemos decir que non hai cartos para apoiar as familias. Se hai cartos para as subvencionacións ou para ter unhas asistencias, unhas indemnizacións máis altas, pois agora hai cartos para que unha familia rural poida ter un fillo e unha filla con algo máis de tranquilidade. Nos decimos que as prioridades son as persoas, por eso pedimos o apoio desta moción. Señor Fileira, ten a palabra. Bueno, eu, como todas estas medidas de favorecer a nosos veciños e veciños, sempre vou votar así, pero aparte tamén me gustaría que isto conllevara tanto esta moción que presentaron os compañeiros aquí do PSOE a seguinte, de tratar de, ao mellor, estudiar un conxunto de medidas viables e aparte que sean, ao mellor, valoradas positivamente tanto polos ciudadanos como polo mundo, non? Bueno, seguramente estas medidas son moi importantes e ao mellor se pode complementar con outra serie de medidas para favorecer, como dixen eu, a vivencia ou o empadramento das familias aquí neste concello. Moi ben, bueno, nós xa digo que se nota que hoxe vimos todos con sensibilidade positiva, pero quero deixar claro que nos vamos a abster por ser propositivos. Vamos a pedir un informe, espero que lle valga, vamos a pedir un informe de intervención municipal para ver a legalidade procedimental da petición. Xa lles digo que isto intentou no goberno municipal no 18 e o interventor nese momento nos informou desfavorablemente verbalmente que non temos competencia para isto, xa sei que hai concellos que o fan e demais. Eu creo que vostede tamén sabe que non temos competencia para facer esta iniciativa.
A mí se me hubiera gustado daquela, por lo tanto, pues non íbamos a aprobar unha liña de axudas con informes desfavorables de intervención para que despois alguén o recurra, teña que facer devolver ás familias as axudas e o Concello caer en dolo. Entón, o compromiso meu que mañá firmarei unha providencia da alcaldía solicitando a intervención municipal, de feito xa lle requiro a secretaria que mañá a prepare, sobre a legalidade da proposta. E se é legal, confirmo aquí, vos a pronuncio, que estou disposto a convocar unha xunta de portavoces e ver a posibilidade de unhas axudas. Ora, tamén me parece gratuito relación isto coas dedicacións, cando este Concello non ten débeda, paga proveedores e vai prácticamente a todas as subvencións anuais das distintas administracións. Por lo tanto, dito sexa de paso, que está moi ben todo o que esforzo que vamos a facer os políticos do Concello, pero se poden dedicar a 1000 cousas que fan falta a día de hoxe. E, por lo tanto, bueno, dicir, somos un concello de entre 5.000 e 10.000 habitantes, non temos competencia para aprobar este tipo de medidas, e, por lo tanto, pues, vamos a pedir un informe da intervención municipal para concretar a legalidade da petición e o mecanismo a seguir si fora conforme a dereito. E, por lo tanto, ímonos a abster por esta apreciación. Doy a palabra. Sí, nada, simplemente un... Hai ten dereito a rematar por ser o grupo proponente. Sí, nada, simplemente bueno, pues agradecemos este apoyo. Gustaríamos pues, que se informe se sea favorable ou desfavorable, pues, que se nos haga chegar. Sí, lo trasladamos. A veces hai que buscar tamén así. Bueno, eu son legalista, por defecto, pero son... secretaria Pero son... Non estou defecto da función. Pero eu estou con vostede, a veces non hai que loitar os nons para que sexan unha palabra medios grises. Eso me enseñaron a mí, fallamos. Pobre administración se non fora así. Bueno, vamos a meter a votación. Recordo que o Partido Popular se vai estar. Votos a favor da proposta, 3, abstencións, 10, queda aprobado. Última moción. Liña de axudas para nenas e nenos en idade escolar. Ten a palabra, señor Couto. Pois un pouco en liña da moción anterior, pois temos unha realidade que coñece calquera familia deste concello, acabamos de vivir o inicio do curso escolar, cada vez pois, é máis caro. O Concello de Cerro de Tobade pois, tampouco ten ninguna axuda municipal para aliviar esa carga económica. E cando dicimos gastos de inicio do curso escolar, non son só os libros, que tamén as axudas por libros e materiais pois non acceden, as axudas actuais que hai non acceden todos os veciños. E todo pois, o material, as mochilas, a roupa e o calzado, cadernos, bueno, todo isto suma moito máis do que moitas familias poden asumir nun só mes. En 2022 xa presentamos unha proposta similar sobre as axudas de libros de texto, crear un fondo en colaboración coas AMPAs dos libros de textos, que se votou en contra. E 2 anos despois pois, seguimos co mesmo problema, agravado pois, pola recente inflación que estamos a vivir. Por todo isto, pois, propoñemos unha axuda directa de uns 100 euros por neno ou nena, incluído para material escolar, tecnoloxía, roupa deportiva ou gastos básicos de inicio de curso. E un informe tamén de transparencia para asegurar que este programa funcione mellor. Se queremos combatir o despoboamento e que os nosos rapaces e rapazas teñan mentalidade, creemos que temos que apoiar as familias e non só facernos fotos dicindo que apoiamos os rurais, facer actos tangibles. Ten a palabra o señor Figueira. Bueno, teño o mismo criterio que a anterior moción, vamos a votar afirmativamente, e, bueno, se facemos ese estudio e buscamos a salida aos interventores e á Secretaría, pois, eu creo que se pode conseguir isto e máis ou menos. Está ben, todo en sintonía hoxe. Bueno, nós aquí vamos a votar en contra, xa yo digo, pedimos información á Consellería, está perfectamente coberto o servizo de préstamo e de axudas. Teño aquí un informe de 4 folios, non vou a ler, pero, bueno, este ano incluso se incrementaron as axudas de apoio aos comedores escolares para as familias que necesitan e no préstamo de libros. Aquí eu quero dicir que é mentira o que di, non vou dicir que fora mentira o que dixo, mellor por descoñecemento. O Concello, a través de servizos sociais, sempre cubriu o coste da adquisición de libros ás familias en risco de exclusión social, con este goberno, o anterior e os anteriores. E teño que dicir que gracias ás axudas da Consellería creo que estamos prácticamente agora con dúas axudas de emerxencia social
nun ano determinado da crise, aquí chegou a haber cerca de 30 e pico familias demandando esa axuda. Por lo tanto, pues, bueno, nos vamos a votar en contra porque se está coberto por parte da Consellería, e hai que dicir, non hai que jactarse de decir que os rurales morecen, que hai que axudar ao rural. Esas axudas son distintamente ben para o ámbito urbano e para os colexios do rural, e para toda Galicia igual, cos mesmos criterios, e, polo tanto, e para toda a educación, ademais, pública e concertada. E, polo tanto, pues, bueno, temos que estar moi orgullosos do sistema público educativo galego, unha rede de transportes prácticamente ata a porta da casa, totalmente gratuita, sale dos nosos impostos, pero non con un servicio económico a maiores, e tamén pues, con un servicio de comedor escolar excelente, que no noso concello, teño que dicir, porque os meus fillos estudian aquí, que podemos estar moi orgullosos do, bueno, pues, en fin, dos servicios que se prestan ás familias. Ben certo que hai cousas que sempre se deben mellorar e reclamar, pero podo dicir que a experiencia é super positiva. Por tanto, pues, vamos a votar en contra con este razonamento e non por facer política. Non sei, señor Couto, se quere gastar o turno de réplica en contestarme algo ou votámoslo xa. Sí, a ver, me parece unha lástima que se desaproveite unha oportunidade, non falamos solo das familias... Perdón, me deixa solo un segundo, pai, sí, en fin, está pasando no seu turno, pidolle permiso. Vais a dicir que non temos competencia en educación. Hai concellos como Vigo, non sei se Pontevedra, Vigo sí, que dá axudas en préstamos, pero bueno, son concellos con un estatuto prácticamente propio de máis de 200.000 habitantes, e nós sí que temos que ter claro que non temos competencias en educación. Nada máis, non quería añadir, perdón. Nada, simplemente decir que me parece unha mágoa que non se aproveite esta oportunidade e que, bueno, que realmente unha cousa son as familias en risco de exclusión social, pero en xeral calquer familia pois, con fillos e fillas sabe a carga que supón a volta ao colexio. Non queremos nada máis, gracias. Vale, sometemos a votación. Votos a favor da proposta do PSOE, votos en contra, queda rexeitada. Hai unha moción de urxencia? Non. Punto 14, informe de cumprimento do procedimento de pago de Morisade 300 queda da conta. Punto 15, relación en contra das resolucións da alcaldía, queda da conta. Robo sin preguntas. Hai algún robo preguntas, señor Figueira? Sí. Diga. Pasado o mes de xuño, o día 16, o Goberno local facía pública a súa satisfacción por ter recibido un informe favorable do Ministerio de Transportes e Mobilidade. Sostivo o proxecto de dotar ao municipio do Chan urbanizado industrial do lugar de Monte Mocín, na parroquia Santa María de Sacos, o cal permitía ser desbloquear a tramitación deste polígono segundo declaracións do propio alcalde. Con esta decisión da Dirección Xeral de Estradas e a ampla importancia deste polígono terá desde o punto de vista da implantación de empresas, xeración de emprego e fixación de población. Procederemos con modificación das normas subsidiarias do planeamento e encargaremos un proxecto de urbanización e construcción dun auténtico pulmón económico de 110.000 metros cuadrados que favorecerá a actividade económica do concello. Mais a veciñanza esta corporación está ficando de espera. O Benega pregunta: cal é a situación real do estado de tramitación do polígono empresarial de Mocín? Para cando se vai traer o pleno proxecto para que se someta a votación da corporación? Cales son os prazos que manexa o goberno local para poñer en funcionamento logo de tantos anos de anuncios novas que non se plasman en ninguna realidade concreta? Bueno, son todas preguntas, pero eu contestar como unha. Es que eu sempre traigo... Bueno, está ben formulado. A ver, o que me lembro, podría dicirle que le contesto por escrito, que teño dereito, pero vou contestar o que me lembro nestes momentos. Despois de chegar o informe do Ministerio de Fomento, someteuse a informe dos técnicos se debía continuar a tramitación medioambiental pola vía ordinaria ou simplificar. Se contestou que tiña que ser pola vía ordinaria e, por lo tanto, estamos esperando que os organismos da Xunta de Galicia emitan dos informes, Patrimonio Cultural e Patrimonio Natural. Permítame que lle diga que nestes momentos estou seguro, porque entro no xestión todos os días ás 7:15 da mañá e quero estar seguro de que non están presentados. Estou seguro que estuveran presentados, estaríamos aprobando provisionalmente a modificación puntual. E esa é a situación. Estamos a espera de que se recaben todos os informes técnicos. O máis difícil foi o de Fomento, por suposto. Ten alguma pregunta máis? Pois hai que apretar a... Bueno, eu... hai que deixar aos funcionarios tamén traballar. Bueno, sí, sí. Eu
Eu son de insistir, non espero os papeles. O pasado de agosto levouse o pleno por preocupación por respecto do estado lamentable de certas capas da rodadura de viais titulares municipal, logo de recibir varias queixas de diversas parroquias. A pesar do compromiso, o goberno se había dito que estaba en solución. Conta o goberno municipal con un estudio de avaliación que valora a situación actual da rede viaria. Ten previsto poner en marcha o plan de mellora das vías municipais, especialmente onde hai forchancas que ponen en risco a seguranza dos condutores e os ciclistas. Conta con unha partida económica para isto, se conta con orzamento canto é a partida, e se conta con orzamento desta situación, prevé o goberno unha partida nos vindeiros, se non conta, perdón, para os vindeiros orzamentos. Vamos a investir 42.000 euros en bachear o Concello. E que ahora me caí unha forchanca vindo de Borela Inverno festival. No, verdad, aí hai uns buratos, ben, en algún sitio máis, pasa que eso están dando por aí, claro, Está ben, pero bueno, sí, vamos a invertir 42.000 euros en bachear o Concello. Así que ten que esperar que haxa o tempo e a adxudicataria vai ser a empresa Cosa. Gastou as súas preguntas e ten algo máis e me te contesto. No, Ten algo máis? Non, venga. Sí, Sí, bueno, a ver, esto imaginámonos que estará feito por persoal cualificado, pero a verdade é que hai moitos veciños e veciñas que nos están a preguntar por as podas tan agresivas que se están facendo nos parques públicos, cortando todas as ramas dos árboles. Xa digo, os propios veciños e veciñas denuncian que poden causarles dano ou incluso matar os árboles, pois na Soldada, en Aguasantas, pode explicarnos que tipo de mantemento ou se hai algún informe técnico para hablar estas intervencións? Trasládole que me garantizan e me garantizaron, non vou dicir exactamente como me dixeron, que no verán que ven vai estar radiante e floreciente todos os plataneros que o que son, que os podaría enteiros e plantaría carballos, que é árbol do país, autóctono e que nos identifica como pobo. Non o vou a facer, evidentemente, pero está feito para que, máis para garantizar a vida útil dos propios árboles. Non é a primeira vez que eu tamén visualizo unha poda a Honduras. Os propios plataneros desta rúa, que mediante un pacto coa Xunta de Galicia acordamos que non se talara, que era o que querían, si o Concello nos podaba. Se fixo unha poda tamén moi dura e son preciosos, radiantes. Queremos transmitir a preocupación. Eu tamén me preocupei cando vi a onde se chegou, que despois de facer as consultas oportunas me puxeron a man no lume, ademais. Nada. Bueno, acabamos de ver en redes sociais que o Concello de Forcarei exixe públicamente da Consellería de Educación a recuperación de recursos docentes, pero non nos queda moi claro cal é o compromiso da Conselleira. Queríamos saber que de xestións reais se están a facer dentro do Concello, non conversacións informais, senón xestións para reclamar a restitución da profesora de Pedagogía Terapéutica nos Concellos de Cerdedo e Soltero de Montes. Ben, como sabemos, os concellos non son titulares da competencia en materia de organización dos centros educativos e a Consellería de Educación. Por tanto, o que nos queda aos alcaldes, aos municipios, é presionar, é gestionar e manter conversas. O que fixemos dende que a AMPA e o propio centro nos traslada a información. E foi o que fixen, primeiro, recibir e facer pública a xuntanza coa AMPA do Colexio San Xoán Bautista de Cerdedo para levar a presión e o apoio público do alcalde e da corporación. E aí, falar coa Consellería, que o que estamos facendo os dous alcaldes nestes momentos, estamos facendo de forma parexa. Se fala un, se informa a outro, se fala outro alcalde, se informa a outro, e, por lo tanto, bueno, eu creo que se vai a solucionar. A mí me dá unha explicación de números e, por lo tanto, o que temos que facer ver é que se intente discriminar positivamente esta situación. E estamos con eso. Creo que se vai a solucionar. Creo que se vai a solucionar. Non digan que dixen que se vai solucionar, creo que se vai solucionar. E, polo tanto, pois, bueno, como moitas outras cousas, de maior ou menor entidade, se foron solucionando. É o que lle podo dicir, non? Bueno, no pleno de 29 de maio fixo vostede unha intervención moi extensa, que aquí percorreremos todo sobre os barrios de San Xusto, asegurando que estaba o proxecto de aproveitamento termal en relación onde facía
casi un mes, que xa casi estaban listos, que despois serían 2 meses na Consellería de Industria e que os pregos xa estaban listos para licitar a xestión de edificio. 6 meses despois, pues, a licitación desa xestión, ao menos que estou equivocada, pois ainda non saliu a licitación, entón queremos saber cal é o estado real a día de hoxe deste proxecto dos baños de San Xusto, incluindo pues, en que puntos se atopan as tramitacións pendientes e os prazos que manexa o Concello. Bueno, vou responder de forma clara, sin dicir que de vostede tamén debería saber como está, porque saliu publicada no Diario Oficial de Galicia o 4 de sale o 4 de decembro. Non, entón, non foi o 4 de novembro que é o que pensaba, perdón. Pero vou dicir, o 4 de decembro non foi o 4 de novembro. Estaba lendo o WhatsApp da Jefa Territorial donde 11 de novembro. Bueno, pues o 4 de decembro, por fin, vai ser información pública a declaración do aproveitamento lúdico das aulas do San Xusto. E, por tanto, pues, bueno, o Concello doulle conformidade, a pesar de que o trámite autonómico que nos promove o Concello, temos que pagarnos as tasas da publicación, e, por lo tanto, pues iso, o día 4, coa exposición pública, unha vez que remate esa exposición pública da declaración das aulas, pues se rematará o proceso arduo, tedioso e, en fin, me supuso tamén por moitos desgustos, polo longo que da declaración da utilidade pública das aulas. E a partir de aí, pues, continuaremos co que todos ansiamos, anhelamos e queremos, e que non podemos facer ata que se remate o procedimento conforme a lei. Hai alguna pregunta máis? Non? Non teño máis? O se que está por contestarles máis? Bueno, desexolles a todos un bo remate de mes, quedan 2 días, e emplazámoslo seguramente a que haxe un pleno extraordinario no mes de decembro para aprobar cuestións de trámite antes de finalizar o ano. Buenos días a todos e a todas.